Moi boas, somos Álex e Pedro, dous alumnos do Seminario de Lugo. Venimos a expoñer este novo traballo, que é un lavamanos automático, que está destinado a persoas que teñen algunha discapacidade física ou que están no hospital sin poder moverse. Este proxecto consta dunha caixa hermética na cal ao meter a man por aquí e accionamos as escobillas mediante este botón e posteriormente accionamos a bomba pola cal podemos observar cae a auga mentre andan as escobillas por facer un lavado efectivo. Ao rematar o lavado, teríamos un secador que enviaría o aire quente por esta tubería. Secando as mans. Moitas grazas e esperamos que vos guste.